Os Irmandiños é unha sociedade cooperativa agraria constituída no ano 1976 e que conta actualmente con 1068 socios. Esta cooperativa de Ribadeo, que contou inicialmente con socios dos 5 concellos limítrofes, actualmente está presente en máis de 40 concellos de Lugo e do occidente asturiano e conta cunha facturación superior aos 30 millóns de euros. Os Irmandiños oferta aos seus socios unha serie de actividades que van dirixidas a cubrir o obxectivo que pretendemos que incrementar o seu nivel e a súa calidad de vida mediante unha serie de servicios que poden ir desde o suministro de todos aqueles bens que eles necesitan para desarrollar a súa actividade como desde o punto de vista do asesoramento para poder conseguir ser máis eficientes nas labores que realizan día a día. Dende a súa creación, Os Irmandiños realizou unha destacada labor de fomento e promoción do cooperativismo. Incorporou progresivamente novos socios e amosou o valor da unión para a construción de proxectos empresariais sólidos e viables. Por todo isto, converteuse nun dos motores socioeconómicos da súa área, contribuindo decisivamente á modernización e ao desenvolvemento da actividade gandeira nunha das principais zonas leiteiras de España e Europa. Fábrica de penso, que supoi para nosotros en torno a un 40% da actividade, o centro de alimentación en Vacuno Irmandiños, que é outra forma tamén de alimentar os animales, que supoi o 25% da nosa actividade, o 8% solen estar en torno a fertilizantes e forraxes. Por último, o que son os servicios en torno a un 9%, e o que atenda o Centro Comercial Agrorural, que supoi en torno a un 15%. Os Irmandiños estendeu o seu exemplo, os seus valores e a súa forma de facer e entender o cooperativismo máis alá do seu territorio. Colaborou en proxectos e iniciativas, implicándose en procesos de intercooperación e realizando unha importante labor de difusión. A día de hoxe, esta cooperativa da Mariña Lucense tense convertido nun auténtico referente para toda Galicia, contribuindo destacadamente á promoción e fomento do cooperativismo.